Jessica do Instituto IESI de San Simón e eu vou explicar as identidades notables. Aquí están as tres identidades notables e vamos a facelas con números. A primeira, este sería o cadrado do primeiro, 4x ao cadrado, máis a do primeiro polo segundo, máis cadrado do segundo. A segunda, cadrado do primeiro, menos o doble do primeiro polo segundo, máis cadrado do segundo. E a terceira, é o cadrado do primeiro menos o cadrado do segundo, que é o cadrado é 1. Agora vamos facer un exercicio de simplificación con identidades notables. Este exercicio parece complicado, pero é moi fácil, porque isto e isto son identidades notables, entón vamos a simplificarlas. E isto quedaría igual. Agora só deixamos indicada a división, que sería esta por esta aquí arriba e este por este aquí abaixo. E agora vamos simplificar todo o que poidamos. Esta vai ser común deste e este vai ser con este. Entón aquí arriba ainda nos queda 1, 3x máis 2 e abaixo x máis 1. E este sería o resultado. Moitas grazas pola atención e espero que vos gustara a explicación.